salveime polos pelos do bigote. Case queimo o rabo na terraxe. Grazas, nenos e nenas, pola vosa axuda. Sen as vosas fotos, teríame nafrado nunha viña. Estiven por aterrar no campo de fútbol, no campo da feira, no camiño de Alvarín, no paseo de Salcedas, en Porta Pisón, no Tallón ou na praia das Seixas. Todos os sitios eran preciosos. Pero ao final decidíme polo sitio que me aconsellou Noa da escola de San Tomé. Sabedes por qué? É que vin estes dibuxos nas pedras que hai detrás miña e pensei, que serán? Que curiosidade! Vos sabedes que son? Investigade e logo, se tal, mandadesme un vídeo explicándomo ao WhatsApp. Graciñas, nenos! Chao!